Vamos a continuar porque vamos mal de tempo e queremos que nos dé a tempo a falar e sobre todo despois a trasladar as preguntas que teñades. Ben, tócame a min presentar a María Isabel Novo Castro. Ela vai a ser a segunda conferenciante que nos fale hoxe e en concreto vai falar da protección legal do patrimonio cultural na Lei 5/2016 do 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia, pondo acento moitas das cousas que se comentaron antes. Ben, María Isabel é licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela e ten unha moi vasta trayectoria profesional que dende o ano 2003 é membro por oposición da Escola de Letrados da Xunta de Galicia e desempeñando diferentes cargos. É xefa de servizo de defensa jurisdiccional no Servizo Galego de Saúde entre 2003 e 2006 e entre 2006 e 2020 foi asesora xurídica das diferentes consellerías de Cultura e Deporte, Cultura e Turismo, Educación e Ordenación Universitaria. Coordina dende o ano 2008 o convenio da asistencia xurídica subscrito pola Asesoría Xurídica da Xunta de Galicia coa Sociedade Anónima de Xestión do Plan Xacobeo, dependente da Axencia Galega de Turismo. Na actualidade é asesora xurídica da Consellería de Cultura, Educación e Universidade, coordina o convenio de asistencia xurídica subscrito pola Asesoría Xurídica da Xunta de Galicia coa Axencia Galega de Industrias Culturais, tamén o convenio de asesoría xurídica da Xunta de Galicia coa Fundación Cidade da Cultura de Galicia, é vogal do Consello de Avaliación Documental de Galicia en representación da asesoría xurídica xeral da Xunta de Galicia, é titora en prácticas, polo tanto tamén desempeña unha labor docente no practicum de Dereitos dos alumnos de Máster de Abogacía e Universidade de Santiago de Compostela. Como digo, ten unha vasta experiencia profesional tanto no ámbito da defensa xurídica como no labor ao servizo do sector público autonómico e, ademais, desenvolveu, coordinou e dirixiu e participa como ponente en diferentes cursos, congresos, é directora de varios deles, como directora do curso presencial da EGAP, a nova perspectiva xurídica do urbanismo, patrimonio e medio ambiente en Galicia. Polo tanto, o que está facendo aquí, ou a coordinación destas jornadas, teñen unha amplia bagaxe previa nesta experiencia. Tamén ten varias publicacións no ámbito xurídico, entre elas a perspectiva xurídica e xurisprudencial do dereito de acoso laboral na revista Resurga 2006, ou o patrimonio arqueolóxico subacuático e comercio de bens culturais de Galicia. Polo tanto, creo que máis que sobrada a súa presenza nesta, tanto na conferencia que vai a dar agora como na propia coordinación das xornadas. Ben, moitas gracias, María, deixoche. Moitas gracias, Rebeca. Paso. A ver se consigo asustarme o tempo. Vamos a continuar a falar agora da lei, concretamente da protección legal do patrimonio cultural de Galicia, centrándonos na lei 5/2016. Comentaba ao principio que o patrimonio cultural é un elemento de cohesión social, é un elemento de identidade cultural que, ademais, ten que ser integrador de cidades que sexan máis sostibles, máis modernas, máis respetuosas co medio ambiente. Pero para que o patrimonio cultural teña a posibilidade de ser todo isto, hai que protexelo. Hai que protexelo frente ao descoñecemento do patrimonio cultural, frente a intereses especulativos, frente, pois, a perigos que afectan a súa conservación e que poden provocar o deterioro dese patrimonio cultural. E para iso necesitamos instrumentos xurídicos e técnicos que sexan fortes. Así que hoxe imos ver cal é o edificio protector do patrimonio cultural na nosa comunidade autónoma, que é a Lei 5/2016 de 4 de maio. Esta lei ten como antecedente a Lei 8/95 de 30 de outubro, que eu sempre digo que para nós, para os xuristas, era unha boa lei. Faltaba o desenvolvemento regulamentario, pero unha lei que estaba redactada nunhos términos moi amplios, o que nos permitía unha gran flexibilidade na súa interpretación. A nova lei é unha lei moito máis reguladora, é dicir, chega a moita maior concreción e isto dificulta a súa aplicación, incluso o seu entendemento. Non obstante,
como ten como antecedente inmediato, por lo tanto, como pilar a Lei 8/95, pois cabe presumir, por aquilo que decía Séneca, de que as obras, cando comezan a construirse ben, se teñan xa por medio determinadas, que debe ser un edificio sólido, verdade? En calquera caso, a Lei 5/2016 non se pode ver aillada, non vivimos nunha edificación aillada, senón que vivimos nunha comunidade. Isto é importante telo en conta, porque, como sinalábamos antes, como vimos con Carmen, pois vivimos nunha comunidade con distintos intereses, non? Pero incluso excede do ámbito non somente local, non somente regional, non somente nacional, chegamos ao ámbito internacional. E non podemos esquecer o papel levado a cabo para a protección do patrimonio cultural por numerosos órganos internacionais. Rematarei a miña exposición sinalando cales son as perspectivas actuais do patrimonio cultural que parte da labor de órganos internacionais. Por tanto, non podemos esquecer papéis como os que desenvolveu o Consello de Europa, que xa no ano 1954 celebra en París esa Convención Cultural Europea e que puxo, por decirlo de algún xeito, a semilla para a colaboración entre os diferentes estados en materia de protección do patrimonio cultural. Seguido, como sabemos, a Carta sobre a Carta Europea de Patrimonio Arquitectónico do ano 1975, a Convención do Patrimonio Arquitectónico que se celebrou en Granada no ano 1975. A UNESCO foi a par coa celebración na Haya no ano 1954 desa Convención para a Protección do Patrimonio Cultural ante conflitos armados e logo no ano 1972 con esa Convención para a Protección do Patrimonio Mundial Cultural e Natural, que supuxo a posta en común dun fondo para a protección do patrimonio cultural e a elaboración dun listaxe sobre o patrimonio cultural que estaba en perigo. E para iso contou coa axuda dun organismo que non é un organismo gubernamental, que é ICOMOS, e que leva unha labor tremenda para a fixación de como ten que ser a teoría, a metodoloxía, a tecnoloxía para a conservación e protección dos bens integrantes do patrimonio cultural. Ben, baixando unha escala, chegamos a Europa. Que pasa coa normativa europea? Pois temos que decir que os tratados constitutivos da Comunidade Económica Europea, en Roma do ano 1957, non mencionan para nada o tema da cultura, curiosamente. Hai que esperar hasta o Tratado de Maastricht de 1992 da Unión Europea para que se fale de cultura, e concretamente hasta o Tratado de Ámsterdam en 1997 para que se fale de patrimonio cultural. E que nos di Europa? O primeiro que nos di é que non se vai a facer unha armonización normativa en materia do patrimonio cultural. Por qué? Porque se vai a respetar a diversidade cultural dos distintos povos de Europa. Isto non quere decir que Europa desprotexa o patrimonio cultural, senón que ali donde non cheguen os estados e donde non cheguen as rexións vai a chegar Europa, pero nunca vai a facer unha armonización normativa na materia do patrimonio cultural. Non vou a insistir no reparto competencial que xa expuxo moi ben a miña compañeira Carmen Salgueiro, recordar que en principio a nosa competencia é unha competencia exclusiva con todos esos matices que sinalou Carmen, e co Estado se reservaba ese título competencial sobre a expoliación e exportación, as bibliotecas, os museos e arquivos de titularidade estatal, sen perxuízo da súa xestión por parte das comunidades autónomas. E xa sinalaba Carmen que había outros títulos competenciais que se reservaba ao Estado. De todos eles, hai un que a mí me interesa especialmente para a ponencia de hoxe, que é ese título que está recollido no artigo 149.1.1 do texto constitucional, o primeiro que se atribuye ao Estado, que é a determinación das condicións que garantan a igualdade no exercicio do dereito e no cumprimento das obrigacións por parte de todos os españois. Esta é unha competencia que vai a ser trascendental para o desenvolvemento normativo e para a elaboración desas normas protectoras do patrimonio cultural. Ben, vamos a entrar xa no noso edificio de protección do patrimonio cultural, nesa Lei 5/2016, de 4 de maio, que contén varias novidades no seu vestíbulo, digamos, na súa normativa de entrada, nese título preliminar. Como novidades importantes, o certo é que o obxecto non cambia especialmente a protección do patrimonio cultural, faise referencia tamén non somente á protección e conservación do patrimonio cultural, senón á promoción dese patrimonio cultural, sobre todo á investigación do patrimonio cultural. Tampouco hai grandes cambios na definición do que é o patrimonio cultural. Poden ser bens mobles, poden ser bens inmobles, poden ser manifestacións inmateriais, que teñan valor histórico, artístico, arqueolóxico, antropolóxico. Destaca a regulación por primeira vez do patrimonio científico, do patrimonio técnico, non dun xeito moi acertado, pero xa loable que conteña esa regulación. E insiste, sobre todo, na necesidade da protección do patrimonio inmaterial,
di algo que a mí non me gusta especialmente, que se atope en Galicia con independencia onde fose creado. O patrimonio cultural, para que sexa patrimonio cultural galego, non ten por que estar en Galicia, pode estar fora de Galicia. De feito, se contén un mandato na norma para que todo ese patrimonio cultural que se atopa fora de Galicia se procure o seu retorno. E se recolle tamén ese mandato dunha colaboración cultural con aqueles países cos que temos unha maior relación, sobre todo con Portugal e cos países sudamericanos. Pero como novidades importantes na lei, en ese título preliminar estaría o incremento da colaboración entre as administracións públicas, a insistencia de que temos que colaborar coas administracións públicas, especialmente, como tamén xa vimos con Carmen, coas administracións locais. Ao longo do articulado da lei, vamos a ver como moitas funcións ou competencias que, en principio, eran autonómicas, se vai a permitir o seu exercicio por parte das corporacións locais cando se den determinados requisitos. Isto que pode ser beneficioso, porque, en certo modo, as corporacións locais son as que están máis próximas, teñen o seu patrimonio máis próximo e poden actuar antes, tamén unha complexidade. Por qué? Porque moitos concellos non teñen os medios técnicos suficientes, hai moitos que carecen de arquitectos e de arqueólogos que podan facer fronte a esa función. Pero, desde logo, sí se produce ese achegamento ás corporacións locais. Tamén se recolle, xa comentamos antes, a necesidade de que todos os poderes públicos nas políticas sectoriais, con especial mención da educativa, da ordenación do territorio, do medio ambiente, do urbanismo e da turística, se faga referencia a necesidade da protección do patrimonio cultural. Polo tanto, o patrimonio cultural é un elemento integrador, non vai a ser un obstáculo para o desenvolvemento e así se recolle expresamente na norma. E tamén moi importante é o regulamento dos dereitos dos cidadáns en relación co patrimonio cultural. Cando se someteu ao período de alegacións públicas a norma, moitos sinalaban que se diluía, en certo modo, a acción popular. E o facían por un cambio na terminoloxía da norma que falaba de que calquera persoa pode acudir ante as administracións públicas en defensa do patrimonio cultural, fronte á lei anterior que falaba de acudir aos tribunais. Moitos entendían que isto era unha forma de diluir a acción popular. Bueno, isto non é certo. Primeiro, porque se eu podo acudir á vía administrativa, concluída esa vía administrativa, vou a poder acudir á vía judicial. Pero, ademais, porque sería imposible facelo. A propia normativa estatal e tamén a internacional recolle a acción popular en materia de patrimonio cultural. Polo tanto, calquer cidadán pode acudir non somente ante as administracións públicas, sino tamén ante os tribunais en defensa do patrimonio cultural. Polo tanto, con independencia disso, sí hai que decir que a regulación dos dereitos ou dos deberes non mellora sustancialmente respecto da regulación anterior. Ben, respecto dos órganos consultivos e asesores, pois sabedes que a relación, unha das cuestións que tamén se plantexou no momento da aprobación da norma era o tema de que se mencionase expresamente a Iglesia Católica, non a outras confesións religiosas. Bueno, isto é entendible, pero tamén é certo que máis do 80% do noso patrimonio está en mans da Iglesia Católica. De feito, a regulación das relacións coa Iglesia Católica baseábase nun convenio de colaboración coas diócesis da comunidade autónoma e existía a chamada Comisión Mixta Xunta-Iglesia, que carecía dunha regulación legal, dunha norma legal que a regulase. Isto solvéntase coa aprobación, xa como desenvolvemento regulamentario da norma, do decreto 84/2017 que regula a Comisión Mixta Xunta-Iglesia, convertíndoa nun órgano de feito, non somente de feito, sino de dereito. Ademais, permite a configuración desa Comisión Mixta Xunta-Iglesia como un órgano asesor da Consellería. Que diferencia hai entre un órgano asesor e consultivo? Isto pregúntanos en moitísimas ocasións. Bueno, non temos unha definición da diferencia, pero parece estar en que os órganos asesores intégranse na estructura da Consellería. Os órganos consultivos non se integran na estructura. O artigo 7 fai unha referencia especial a este organismo no que nos atopamos, ao Consello da Cultura Galega, que por súa natureza estatutaria parece que comparte as dúas características, é un órgano asesor e ao mesmo tempo un órgano consultivo. Como órganos asesores que se integran dentro da estructura da Consellería, atoparíase os Consellos Territoriais de Patrimonio, a Comisión Mixta Xunta-Iglesia, o Consello Asesor dos Camiños de Santiago, a Comisión Técnica de Arqueoloxía, a Comisión Técnica de Etnografía, o Consello de Valoración de Bens de Carácter Cultural, e creo que non me esquezo de ningún máis. Como órganos consultivos estarían as universidades do Sistema Universitario de Galicia, o Instituto de Estudios Padre Sarmiento, a Real Academia de Belas Artes Nosa Señora de Rosario, e xa está. A parte, evidentemente, do Consello da Cultura Galega. Pero falta un órgano. E o órgano é a Real Academia Galega, que non se menciona. Isto tamén se nos dixo durante a tramitación da norma.
Bueno, pois efectivamente sería loable que se tivese mencionado a Real Academia Galega porque unha das novidades da norma é o recoñecemento da lingua e da toponimia expresamente como patrimonio cultural e a quen lle corresponde establecer as normas é a Real Academia Galega. Non pasa nada porque o Real Decreto Estatal, porque estatal de creación da Real Academia Galega recolle entre as súas funcións o levar a cabo funcións de asesoramento e funcións consultivas respecto das administracións públicas. Pero, bueno, sí é verdade que debería terse mencionado na norma. Ben, e que pasa co mobiliario que ten este edificio? Xa vimos o vestíbulo e o que nos di, pero cal é o mobiliario? Bueno, pois eu diría que o mobiliario desta nova edificación é minimalista. E por que dicimos que é minimalista? Porque, baixo a vixencia da lei anterior, teníamos unha clasificación tripartita dos bens. Teníamos os bens que eran bens inventariados, que eran a maioría, os bens catalogados, donde só e exclusivamente estaban as rutas do Camiño de Santiago diferentes ao Camiño francés, e os bens declarados de interese cultural, que eran aqueles que, polo seu carácter sobranceiro, teñan unha especial protección en materia de patrimonio cultural. Ben, que acontecía na práctica? O que acontecía é que moitísimos operadores xurídicos confundían o concepto de ben catalogado desde o punto de vista urbanístico co concepto de ben catalogado desde o punto de vista de patrimonio cultural. Desde o punto de vista urbanístico, un ben catalogado que figura nas fichas do planeamento. Pero ese ben pode ser, desde o punto de vista de patrimonio cultural, un ben inventariado, un ben catalogado ou un ben declarado BIC. Para evitar esta confusión, na nova lei suprímese a categoría dos inventariados. Todos os bens pasan a ter a condición de catalogados, salvo aqueles que, por o seu carácter sobranceiro, teñan a consideración de BIC ou deban ser declarados BIC. Sabremos despois como se produce esa declaración. Isto en canto a clasificación dos bens respecto do patrimonio cultural, pero hai outra clasificación dos bens. Decíamos que podían ser bens mobles, bens inmobles ou bens inmateriais. Para a conceptualización do que son bens mobles ou bens inmobles, o que fai a Lei de Patrimonio Cultural é remitirse ao Código Civil como legislación básica común. Son bens inmobles os que describe o 334 do Código Civil, pero fai unha mención importante. Tamén van a ter non a consideración de bens inmobles, pero sí a mesma protección que se fosen inmobles, aqueles bens mobles que en algún momento estivesen consustancialmente unidos a un ben inmoble, aunque logo se separasen. Explícome. Si arrancásemos unha columna da Catedral de Santiago de Compostela e a levásemos a outro sitio, seguiría sendo un inmoble, vale? Porque formou parte integrante, estaba unido sustancialmente á Catedral de Santiago de Compostela. Na conceptualización dos bens mobles, remito ao artigo 335 do Código Civil, pero non con moito acerto, sinala que tamén serán bens mobles aqueles non estrictamente consustanciais á estrutura dun inmoble que puidesen ser trasladados dun lugar a outro. Bueno, eu penso que hai que entender que se atribuye a mesma protección cos mobles. Pero, ademais, é que pode ser contradictorio co que acabamos de sinalar, respecto de a configuración como inmobles daqueles que estaba unido. E logo introduce un adverbio que non estaba no Código Civil, estrictamente consustancial. Non, o Código Civil non me exixe que sexa estrictamente consustancial. Vale? Entón, ollo con esa terminoloxía porque non vamos a poder saltarnos neste punto o Código Civil. Ben, respecto dos bens que van a formar parte do patrimonio cultural de Galicia, destaca como novidade na lei a regulación, xa o decíamos, a mención da lingua e de toponimia, pero tamén a posibilidade de que sexa declarados como patrimonio cultural a obra de persoaxes históricas galegas, incluso a posibilidade de que sexan declarados as obras de autores vivos, sempre respetando os dereitos de propiedade intelectual. Ben, os bens inmobles, despois, na lei, no artigo 10, clasifícanse en diversas categorías que son categorías técnicas, por eso non vou entrar nelas, de monumento, sitio histórico, conxunto histórico, territorio histórico, zona arqueolóxica. O que me interesa destacar é que a inclusión, como ben sabedes tamén, de un ben nalgúna destas categorías territoriais non vai a impedir a súa declaración individual. Explícomo, nun conxunto histórico que ten ámbito territorial, como pode ser Santiago de Compostela, pode haber un edificio que singularmente teña a declaración como BIC ou como catalogado. De acordo? Por exemplo, BIC a catedral, como pode ser BIP, pois non sei se este Pazo é. Por tanto, pois cabe esa declaración individual. E os bens mobles poden declararse individualmente ou ben en colección. O que me importa destacar, porque a veces se esquecen os operadores xurídicos, é que cando se fai a declaración esta abarca hasta o inferno, por decirlo de algún xeito. É dicir, abarca a superficie e o subsolo. Especialmente gustaríame recalcar tamén o tema do patrimonio arqueolóxico,
do que xa falaremos despois noutras intervencións, porque o patrimonio arqueolóxico ás veces esquécese que é dominio público. E, polo tanto, compre recalcar que é dominio público. E hasta onde chega ese dominio público? Pois chega hasta a Roca Nai, porque soamente cando demos coa Roca Nai sabemos onde termina o achádego arqueolóxico. Isto é moi importante que o teñamos en conta. É dicir, que o dominio público vai a chegar hasta o subsuelo, hasta onde termine ou chegue o xacemento arqueolóxico. Ben, como novidade tamén a lei estaría a regulación do contorno de protección. Este cambio veu motivado, digamos, por unha difícil interpretación, unha distinta interpretación que facíamos desde a asesoría xurídica xeral e desde a propia Consellería e o que facía a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, que nos deu máis dun problema. Baixo a regulación da anterior Lei de Patrimonio Cultural, concretamente no artigo 11 da lei, cando se falaba da declaración dos bens, sinalase que cando un ben se declaraba ben de interese cultural, o contorno de protección, xunto coas partes integrantes ou pertenencias, se incluía nesa declaración. Desde a asesoría xurídica advertíamos que se incluía o contorno de protección na declaración, como se a lei, tiña a consideración de BIC, salvo que expresamente se dixese que non tiña a consideración de BIC, cousa que non se facía nunca. Agora fixesnos caso e os cambios son dous. Primeiro, o contorno de protección non ten por que existir en todos os bens. É facultativo na maior parte dos bens, salvo para 3 tipoloxías de bens, que serían os monumentos, as zonas arqueolóxicas e as vías culturais. De acordo? E, ademais, aínda que ten que ir na declaración, non vai a ter a consideración de BIC, salvo que expresamente se diga que sexa BIC. Co cal, bueno, pois agora si estamos contentos con esta nova regulación. A lei deixa unha certa inseguridade xurídica, porque é certo que no artigo 38 recolle unha serie de contornos de protección que sinalamos como subsidiarios, pero é un artigo que dá moitísimos problemas de interpretación, incluso respecto da propia medición. En todo caso, parece que a norma deixa a un desenvolvemento regulamentario posterior a determinación das condicións ou da regulación máis profusa do que sería o contorno de protección dos bens. Tirando de convencións internacionais, na norma, aparte de regularse o contorno de protección, regulase unha zona de amortecemento. Esa zona de amortecemento existirá ao redor do ben cando non exista contorno de protección e ao redor do contorno de protección cando exista ese. Que pretende esa zona de amortecemento? O que pretende é mellorar a contemplación do que sería ese ben. É dicir, que entendamos ese ben no seu contexto. A determinación das actividades, das dotacións, das instalacións, das infraestructuras para cada ben, concretando as actividades que se poden desenvolver, pois é necesario que se fagan por parte da Consellería. Parece que se deixa un pouco tamén a ese desenvolvemento posterior regulamentario do que se pode facer un pouco nas zonas de amortecemento. Ben, e logo, vexo que non se me ven todas as imaxes, bueno, hai un artigo, o artigo 14, que eu sigo sin comprender moi ben o que é o tema do censo en materia do patrimonio cultural. Porque se un leo o artigo 14, pois dísenos que está formado por aqueles bens que todavía non foron declarados ou catalogados, que están en proceso de ser declarados ou catalogados. Entón, un podía pensar que son aqueles bens respecto aos cales se asincou o procedimento para a súa declaración ou para a súa catalogación. Pero se sigue lendo o artigo 14, dase de conta que non. Porque tan pronto como se incoa un procedimento, veremos como ese ben goza xa da protección, como se tivese sido declarado. E, por lo tanto, necesitaría a autorización da Consellería de Cultura para calquera intervención. O artigo 14 non exixe iso. Sin embargo, sí que nos di que eses bens que figuran no censo, pois hai que telos en conta para a emisión de informes. Hai que telos en conta, por exemplo, para a investigación, hai que telos en conta para o planeamento. Entonces, que neste caso o censo? Pois a min antóxase como unha especie de listaxe de bens que poden ou non ser declarados BIS, que poden ou non ser catalogados, e que é como unha lista de desexos que ten esta intre a Consellería de Cultura. Solamente hai 2 referencias máis ao longo da norma ao censo, unha delas respecto do planeamento, unha nova forma de catalogación e que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural diga que nos catálogos se inclúan bens que estén no censo. Pouca referencia máis hai respecto a esta cuestión. Ben, volvendo á clasificación dos BIS, dos bens en bens de interese cultural e catalogados, hai que explicar varias cousas. Primeiro, que os bens declarados de interese cultural poden ser declarados de interese cultural de 2 formas. Poden ser por lei directamente ou a través do decreto por parte do Consello da Xunta de Galicia. Cales son BICs declarados por lei? Bueno, pois a nova lei de Patrimonio Cultural recolle que son BICs o camiño francés, pero tamén aqueles camiños de Santiago
que teñan unha declaración supranacional, é dicir, que sean declarados Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Neste intre, a parte do camiño francés, temos o camiño primitivo, o camiño de norte, que foi declarado pola UNESCO no ano 2015. Por lo tanto, esos dous son BIC. Tamén teñen a consideración de BIC os escudos, dos que exista, pois, efectivamente, a posibilidade de constatar que son anteriores ao ano 1901, os bens propios de arquitectura defensiva construídas antes de 1849, os sorros, os cruceros, os petos de ánimas, tamén fixando como dato o 1901, as covas, abrigos e lugares de aire libre que constitúan manifestación da arte rupestre recollidos no artigo 94. Unha das cuestións importantes é recordar que cando se dita a nova Lei de Patrimonio Cultural, a disposición adicional primeira di que o que era BIC baixo a vixencia da lei anterior sigue sendo BIC agora. E aquí moitas veces nos preguntan precisamente por os contornos de protección. Pois mire, se os contornos de protección antes eran BIC, seguen a ser BIC, vale? Por lo tanto, bueno, pero entonces hai que fixar un segundo contorno de protección, isto tamén nos lo teñen dito, porque claro, hai que fixar un segundo contorno de protección ao redor dese... Non, pero se era BIC, continúa a ser BIC. Ben, e logo hai a posibilidade de que un ben sexa declarado BIC por decreto do Consello da Xunta de Galicia. Neste caso, o primeiro que me gusta recalcar é que a solicitude pode vir de un terceiro. O procedimento é un procedimento de oficio. A incoación do procedimento prodúcese de oficio pola Consellería, porque o decide ela ou porque existe unha solicitude ao efecto, pero o procedimento é de oficio. Enténdese desestimado se transcurren 6 meses e non se produce a incoación dese procedimento, pero existe numerosa xurisprudencia moitísima que nos lembra que a desestimación ten que ser motivada, é dicir, que cando se dita unha resolución ten que motivarse moi ben porque non se vai a producir a incoación dun ben para a declaración do ben como ben de interese cultural. Do mesmo modo que a incoación tamén debe ser motivada. Unha novidade na lei é que se recolle agora un abacatio de 30 anos desde a fabricación do ben para que este poida ser declarado ben de interese cultural. Salvo, e isto é cumulativo, que exista un interese público e, ademais, o solicite o seu propio titular. Se se produce a incoación do procedimento, inmediatamente van a producirse dúas cousas. A primeira, que se abre un período de información pública a través da publicación desa incoación no Boletín Oficial do Estado e no Diario Oficial da Xunta de Galicia. Se, ademais, estamos en presencia de bens inmobles, hai que darlle traslado aos concellos. Pero o feito máis importante é que se vai a producir unha suspensión no outorgamento de licencias e nos efectos das licencias que xa se tivesen outorgado, a excepción das de conservación e mantemento. E hai unha novidade na lei que penso que é un acerto, que se refire a aqueles supostos nos que nos podamos atopar con obras que sexan de interese público e o Consello da Xunta de Galicia determina a súa preeminencia que se pode autorizar que continúen estas obras. E por que digo que é un acerto? Imaginemos a declaración como bens de interese cultural que afecta ámbitos territoriais moi destacados, por exemplo, a Ribeira Sacra. A declaración como ben de interese cultural e a incoación dese procedimento implicaría a paralización de todas as licencias e a suspensión das mismas casi que 20 e pico concellos, que creo que son os afectados. O artigo 17, ao recoller esta medida, permite que se existen obras de interese público que non poden esperar o tempo de duración do procedimento, se se declaran preeminentes, se poida autorizar a súa realización. Ben, requeriría en todo caso un informe previo da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Durante a tramitación do procedimento será necesario, obviamente, recabar informes técnicos e, ademais, os informes de dúas das institucións consultivas do artigo 7 da lei. A declaración como ben de interese cultural ten que producirse nun plazo de 24 meses ou terase producido a caducidade do expediente. Se hai unha resolución desestimatoria, non se vai a poder volver a intentar unha declaración hasta que non transcurran 3 anos, e aquí xa non é o cumulativo, salvo que o soliciten, dúas institucións culturais, non teñen por que ser necesariamente do artigo 7, esta tamén é outra novedade, ou ben, no seu caso, o seu titular. A declaración inscribirase tanto no rexistro estatal como no rexistro de bens de interese cultural de Galicia. Que acontece cos catalogados? Pois existen 3 formas de catalogación. A catalogación a través dun procedimento, neste caso a competencia non é do Consello da Xunta de Galicia, por iso non será por decreto, é do Conselleiro de Cultura a instancia da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, e que require un procedimento que se caracteriza porque non hai vacatio legis, é dicir, podese catalogar o momento desde o inicio ese procedimento,
porque non hai suspensión de licencias, é dicir, continúan adiante as licencias, e porque o prazo de caducidade non é de 24 meses, é de 18 meses soamente. De acordo? A catalogación tamén pode vir por lei. Sabemos que son bens catalogados as rutas dos camiños de Santiago diferentes aos camiño francés e aqueles camiños de Santiago que teñan carácter supranacional, eses son bens catalogados por lei. E tamén, por primeira vez, se mencionan como bens catalogados as manifestacións escultóricas ou pictóricas en madeira anteriores ao ano 1600. Ben, todos os bens que antes eran inventariados por disposición adicional primeira da lei pasan a ser, ademais, catalogados. E logo hai os catalogados tamén por a inclusión no planeamento, que se menciona expresamente no artigo 35 da lei, cando, como vos sinalaba, pois é posible que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural diga que determinados bens que estaban no censo se cataloguen e se inclúan nos catálogos do planeamento urbanístico. Ben, deixando a parte mobiliario, entrando no salón, digamos, o núcleo duro da edificación de protección do patrimonio cultural, atopámonos coa relación co urbanismo. E aquí gustaríame resaltar varias cuestións. Primeiro, que se basa nunha cooperación interadministrativa, deixando un papel transcendental ás corporacións locais. Xa dicía antes que isto é loable, pero por outro lado é preocupante porque carecen a veces de técnicos especializados na materia. É importante destacar que se estamos en planeamentos que requiren un informe de avaliación medioambiental, teñen que incorporarse as previsións do patrimonio cultural. E compre salientar aquí que se teñen producido numerosos supostos de nulidade de plans urbanísticos por non incorporar as previsións do patrimonio cultural, que son transcendentais. Tamén lembrar neste punto unha peza clave para nós na protección do patrimonio cultural, que é o artigo 34. Sustitúe ao artigo 32 da antigua lei, e que permite chegar á Consellería moito máis alá da protección expresamente prevista para un ben declarado ou para un ben catalogado. Basta con que podemos considerar que un ben é do patrimonio cultural, incluso, me atrevo a decir, aínda que non este catalogado, imaginemos restos arqueolóxicos que sabemos da súa existencia, pero que todavía non están catalogados. Cando exista calquer proxecto, calquer programa, calquer actuación que pode ter incidencia sobre ese patrimonio cultural, a Consellería de Cultura ten que ser informada e pode adoptar medidas incluso correctoras. De acordo? De feito, tense utilizado este artículo, pois nas unhas ocasións temos utilizado baixo a vigencia da lei anterior un artigo similar, que era o 32, para a protección das rutas do Camiño de Santiago, que non estaban todavía recollidas expresamente na norma, pero que sabíamos que eran patrimonio cultural, vale? Que tiñan valor cultural. Ben, respecto propiamente do planeamento, unha das novidades da lei é a obrigación de informar o planeamento urbanístico nun plazo de 3 meses e cambia o sentido do silencio. Antes era un silencio negativo, agora un silencio positivo. É dicir, enténdese informados favorablemente. Isto a que obriga? A que nos tivésemos que poñer as pilas e informar rapidamente os planeamentos urbanísticos, cun problema para a Consellería non somente de tempo, sino polo feito de que o planeamento urbanístico é aprobado pola propia Xunta de Galicia. Nós non podemos impugnar un plan aprobado por nós mesmos, porque temos a mesma personalidade xurídica. Compre lembrar aquí que tamén a Lei de Simplificación Administrativa de Galicia, deste mesmo ano, a Lei 9/2021, pois tamén reduce a un plazo de 3 meses a emisión, neste caso, dos informes e con silencio, que tamén neste caso é positivo, o sea que a nosa norma, en principio, está adaptada tamén a esa Lei de Simplificación Administrativa. Non será necesario o informe da Consellería cando, no plazo de 5 anos anteriores, se teña informado un planeamento do mesmo ámbito ou dun ámbito inferior e non existan bens do patrimonio cultural, este non se vexe afectado, sempre cando exista un técnico municipal que certifique que se producen estas circunstancias. Ben, como vemos, tamén vemos aí como se deixa esa competencia, de certo modo, aos técnicos municipais. Bueno, antes de entrar no tema da visita pública, o que dedicaré unha especial referencia de acceso dos inspectores, hai unhas normas específicas relativas aos BID que se recogen expresamente na lei. En primeiro lugar, o tema do desplazamento dos bens de interese cultural, algo xa tamén adiantou Carmen antes. En principio, non se pode desplazar un ben que sexa de interese cultural e que teña natureza inmoble, salvo razón de forza maior ou de caso fortuito. É fundamental, ademais, que se fixe un novo contorno de protección a través dun procedimento similar ao que se utilizou para a súa declaración. Lembramos antes que tamén son, en principio, bens inmobles aquelo que estivese unido consustancialmente a un inmoble. Non pode separarse tampouco dese contexto. É dicir, vai a seguir unido sempre ao seu contexto. Non pode, por lo tanto, producirse ese traslado. Se estamos en presencia de bens mobles,
que teñen a consideración de Vic vai a necesitar unha autorización por parte da Consellería de Cultura. A autorización que vai a depender, ademais, de que se determinen claramente e veña ben motivada a solicitude de como se van a protexer esos bens, de onde se pretende levar eses bens, de cales son as medidas de seguridade que se van a respetar respecto dos mesmos. É moi importante a regulación que se fai dos dereitos de tanteo de retracto. Xa decíamos aquí que tivemos que ir a unha comisión bilateral co Estado porque se declara preferente a adquisición por parte da Xunta de Galicia, preferente respecto, no seu caso, das corporacións locais, porque prima a estatal por lei estatal. Ben, entón, os propietarios dos bens declarados de interese cultural, cando pretendan facer unha transmisión onerosa a nosa norma, e isto é importante porque é máis amplia que a lei estatal fala de enaxenación, a nosa norma fai de transmisión onerosa, o que nos permite, por exemplo, abarcar supostos como sería a aportación dun ben ou a un patrimonio fundacional, por exemplo, ou a unha sociedade, a cambio de obter participacións sociais. Isto estaría perfectamente englobado dentro do que sería a nosa normativa. En estes casos hai que comunicarlle á Consellería que se pretende vender, que hai unha oferta, as condicións desa adquisición, quen é o adquirente, e ten a Consellería a posibilidade de igualar esa oferta. Ele ten un plazo de 3 meses. E pode exercitar esa adquisición en nome propio ou en nome, por exemplo, dunha corporación local, tendo preferencia sempre a comunidade autónoma. Que acontece se non se nos comunica esa transmisión onerosa ou non se nos comunica nas condicións completas? Pois que todavía temos a posibilidade de exercicio dun dereito de retracto por o plazo dun ano. Ben, unha das cuestións que se plantea é que pasa se os propietarios dos BIC non cumplen estas normas, como as que despois veremos, de a visita pública ou do acceso, podo proceder a unha expropiación? A resposta é que non. Hai supostos moi tasados na norma respecto a cando podemos proceder a unha expropiación forzosa. Sería o incumprimento da obrigación de conservación e de protección desos bens. Sería para a mellora do acceso, por exemplo, aos efectos da promoción por parte da Administración Pública de actuacións destinadas a pôr en valor o patrimonio arqueolóxico. Son supostos moi tasados, pero non por o incumprimento destas obrigas. Respecto ao incumprimento das obrigas, só a de conservación e de protección pode motivar a expropiación forzosa, coa lei actual. E vamos a entrega dos inspectores e da visita pública. Nin que decir ten, antes mencionamos Meirás, pois Meirás supuxo un cambio na nosa normativa respecto ao acceso dos inspectores e respecto á visita pública. Ben, o primeiro que me gusta recalcar é que a visión que ten a nosa norma, como outras normas autonómicas e como estatal, é reduccionista respecto do que é o acceso. O acceso no patrimonio cultural é todo. É todo aquilo que permite que nos disfrutemos agora e podamos disfrutar nun futuro do patrimonio cultural. Non son solamente os inspectores e non solamente a visita pública. Está recoñecido esa posibilidade de acceso, primeiro, na Declaración de Dereitos Humanos e tamén no Pacto Internacional de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais, incluso na Constitución Europea. E na nosa Constitución, no artigo 44, con ese mandato aos poderes públicos de promover o acceso á cultura a que todos temos dereito. Que aconteceu con Meirás? Pois se lembrades, no ano 2007, entón Consellería de Cultura e Deporte dirixo un escrito os que nese momento, nese intre, aparecían como titulares nos rexistros públicos do Pazo de Meirás, que eran os herdeiros de Francisco Franco, sinalando que os nosos inspectores iban a entrar no Pazo para ver se este reúne as condicións para ser declarado ben de interese cultural ou non. O recurso da familia Franco non se fai esperar, baseándose en dúas cuestións. Primeiro, decían: mire, la entrada de los inspectores está prevista solo y exclusivamente cuando el bien ya ha sido declarado de interés cultural. Aquí os Franco cometían un erro importante, e é que desde o momento en que o incó o procedimento, ese ben xa goza da mesma protección que se tivese sido declarado. Pero, ademais, había un artigo na lei estatal, non na lei estatal, no seu desenvolvemento regulamentario, nese regulamento do ano 1986, que preveía que os inspectores pudesen entrar durante a tramitación do procedimento para a declaración. E logo, a familia Franco facía unha interpretación restrictiva do concepto de inspección. Se refería solamente a que podían estar os inspectores para ver se o pazo estaba conservado, pero non para ver se se podía declarar ou non. Finalmente, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia deu-nos a razón nesa sentencia do 17 de setembro do ano 2009, ratificada despois por outra posterior do Tribunal Supremo de novembro do ano 2012 con un matiz. Para protexer a intimidade persoal e familiar da familia Franco, se nos dicía que non podíamos utilizar todo o reportaje fotográfico completo que se fixera por parte dos nosos técnicos. E é que o tema do conflito entre a intimidade persoal e familiar e a visita pública está todavía sin resolver. Pero hai outro problema que non se resolve tampouco na nosa norma, porque, como veremos, depende dun desenvolvemento estatal. Se decía Carmen antes
que a normativa estatal é a que ten que fixar un mínimo para a visita pública. Fixaio en 4 días e 4 horas ao mes. Non somente ten que fixar ese mínimo, é que por aplicación da competencia para a determinación das condicións que garanticen a igualdade, ten que fixar máis cousas. Primeiro, hai que retribuir ou non hai que retribuir aos propietarios que permiten a súa entrada ou que teñen que permitir a entrada no seu ben de interese cultural. E a cuestión non é fácil. Poñamos o exemplo do Pazo de Meirás ou de calquer pazo, que nese momento está destinado á residencia particular. Primeiro, vou a ter que modificar o meu seguro como propietario para cubrir os danos que poidan sufrir xente que visite ese pazo. En segundo lugar, se se trata dun lugar polémico como pode ser o Pazo de Meirás, pois pode haber algún tipo de dano que obriga a que exista tamén un garda de seguridade. Quen ten que cubrir esos gastos? E a situación destes propietarios é diferente ás de outros propietarios de outros pazos. Explícome, se eu ese pazo destino a bodas, eventos, etc., pode ser que a apertura pública gratuita 4 días, 4 horas ao mes non me cause un perxuízo económico, sino ao contrario, porque se vai incrementar o uso dos servicios conexos, como as cafeterías, como sería, por exemplo, os restaurantes, ou pola contra, pode ser que un evento importante por culpa das visitas públicas non nos poida realizar. De modo tal que isto está sin resolver. Pero, ademais, que facemos as administracións públicas en numerosas ocasións? Acudimos á vía do convenio de colaboración. Porque aquí non entra a responsabilidade patrimonial. Pode ser, non sei se Dolores se vai a referir isto a tarde, pero a min non me caixa dentro da responsabilidade patrimonial. Por qué? Porque é un deber xurídico, non antixurídico. Está imposto o deber aos propietarios por a lei. Entón, como se compensa no caso de que se compense? A única vía que temos é a figura dun convenio de colaboración. E aquí ven a segunda cuestión. E que pasa se os propietarios non cumplen? Como os fago cumplir? Porque o único que teño é a multa. Mire, se encima vostede non me compensa económicamente, eu teño que abrir, pois o mellor é que me compensa máis pagar a sanción que ter aberta a miña casa. Explícome. Non podemos utilizar o auxilio xudicial, porque para o uso do auxilio xudicial teríamos que dar unha relación completa das persoas que van a asistir cada día, o que faría visita pública inoperante na súa totalidade. Polo tanto, é un tema que todavía está sin resolver, e que non vemos visos de resolución, salvo que cambia a normativa estatal que ten que servirnos de mínimo para que saibamos como ten que ser esa regulación. Ben, outro tema que tampouco está resolto é a apertura pública de bens que son habitualmente obxecto de gran cantidade turística. Por qué? Porque estamos observando como nos últimos tempos se incrementan as queixas sobre que afecta a liberdade religiosa ou de culto. Bueno, isto pode solventarse, como se fixo aquí no caso do Pórtico da Gloria, aunque non me consta que existan aquí conflitos ou protestas por parte dos fieles, solventase combinando a apertura pagando con a apertura de visitas públicas gratuitas. Noutros lugares, por exemplo, houve un conflito na Catedral de Burgos ou, por exemplo, en Santa María dos Alcázares, que levou a sinatura dun convenio de colaboración entre a Xunta de Andalucía e a Dióceses de Xaén para regular as entradas nese ben. Ben, hai logo unha serie de normas para certos BICs, que serían BICs que teñen naturaleza tamén territorial, como os conxuntos históricos, as zonas arqueolóxicas, os lugares de valor etnolóxico e os sitios históricos. Van a requerir a aprobación dun plan especial de protección. Pero, ollo, porque para os lugares de valor etnolóxico, para os sitios históricos, pode ser que non sexe necesario un plan. Bastaría con que se metan varias normas protectoras nos instrumentos de planeamento. Mentras non se aprobe ese plan especial de protección, os concellos non van a poder outorgar as licencias, teñen que seguir vindo a autorización da Consellería de Cultura. Pero unha vez que se aprobe, van a ser os propios concellos os que van a poder outorgar as licenzas, de acordo con ese plan especial de protección, e coa obriga de comunicarlo á Consellería no prazo dos 3 meses seguintes, trimestralmente. Moi importante estes efectos é recordar que pese a que exista ese plan especial de protección, van a ter que seguir vindo á Consellería aquelas que afecten a patrimonio artístico, patrimonio arqueolóxico, intervencións da propia Consellería e bens da Iglesia Católica. Esos nunca van a quedar en mans dos concellos. Cando nos atopemos con bens de interese cultural que se introducen na categoría de territorios históricos ou ben, no seu caso, de territorios históricos, con excepción dos Camiños de Santiago, hai que aprobar un instrumento específico de ordenación territorial. Tan pronto como este aprobado, tamén van a ser os concellos, neste caso, os que poden outorgar as licencias. Nunca ese instrumento vai a poder afectar
nin os camiños de Santiago, nin os bens que antes decíamos, patrimonio artístico, arqueolóxico, da Iglesia Católica ou intervencións da propia Consellería. Ben, tamén quero facer referencia ao tema da ruína, porque é algo co que tamén estamos tendo conflitos importantes cos concellos. A declaración de ruína de un ben feita por o Concello non nos vincula aos efectos da protección de ben en materia do patrimonio cultural. É dicir, que se un concello di que un ben que está protegido pois está en ruínas, eso non nos vincula aos efectos de permitir ou de autorizar un expediente de demolición. Explícome. E que acontece se hai un perigo para as persoas? Bueno, pois habrá que adoptar medidas de protección ou mellor poden autorizarse demolicións parciais. Pero non nos vai a vincular esa declaración de ruína municipal, de acordo aos efectos da protección do patrimonio cultural. E logo hai normas específicas para determinados catalogados. Por exemplo, a posibilidade de facer un convenio de colaboración polo cal habilitemos o Concello a levar a cabo as autorizacións, pero para iso se van a requerir varias cuestións. Ten que ter un instrumento de planeamento urbanístico xeral ou de desenvolvemento autorizado, aprobado e adoptado, e, ademais, ten que haber unha supervisión técnica por parte da Consellería e ten que determinarse que medios técnicos se van a poñer a disposición para a protección deses bens. Iso vai exixir a sinatura dun convenio de colaboración e nunca van a permitir a autorización sobre o patrimonio artístico, arqueolóxico, os camiños de Santiago, Iglesia Católica ou intervencións da Consellería. Ben, non falarei ni do patrimonio arquitectónico ni das tipoloxías de bens, limítome solamente, digamos, as estancias principais, porque iso veremos ao longo da exposición. Entón, se teño que facer un resumen da nosa norma, que podo decir? Bueno, pois é unha lei loable por varias cousas. A súa aproximación no urbanismo, verdade? Isto é importante. É importante tamén esa cesión de competencias, digamos, a atribución competencial que se fai aos concellos, cunha crítica importante e é que non ten en conta a ausencia de medios que mellor debía implementar. É criticable que non mellore a regulación dos camiños de Santiago, porque non o fai, tampouco do patrimonio arqueolóxico, e tampouco a regulación do réximen sancionador. Vale? Pero sí é unha lei que, en términos xerais, é unha lei moderna, que permitiría cun correcto desenvolvemento regulamentario e cunha axuda dunha norma de mínimos por parte do Estado, pois mellorar ou adaptarse á normativa europea en materia de protección do patrimonio cultural. E aí quero ir o futuro que nos comentaba esta mañá a presidenta do Patrimonio Cultural. Hacia onde temos que tender con nosa regulación e que é a problemática que temos? Bueno, pois a mí gustame moitísimo o que no seu momento sinalou a Comisión Europea nesa comunicación que vemos aí, o Parlamento Europeo, o Consello Europeo e o Comité das Rexións, hacia un enfoque integrado do patrimonio cultural europeo. Que nos decía aí, e con iso xa vou rematar moi pronto? O primeiro que nos decía é que temos que ter en conta que a urbanización, a globalización e os cambios tecnolóxicos implican novos públicos potenciais. Ahora máis que nunca vimos de observar que nos últimos anos, o acceso ao patrimonio cultural producíase pola vía digital. E isto por que foi posible? Porque moitas institucións culturais tiñan digitalizados os seus fondos. Pero non nos podemos enganar. No primeiro mundo, na Unión Europea, somente o 80% da poboación ten acceso a Internet. Hai un 20% que non o ten. E logo, solamente as grandes institucións culturais teñen digitalizados os seus fondos. Temos que ir hacia unha digitalización de fondos, incluso imposta obrigatoriamente, ainda que xa que compensala. Vale? Constame que neste momento estamos a tramitar na Comunidade Autónoma unha nova lei que regulará a digitalización. E isto é un paso importante. Ademais, hai que garantizar a accesibilidade para aqueles persoas que teñan problemas de accesibilidade ao patrimonio cultural. E logo temos o tema da non discriminación. Ni sequera por razón de nacionalidade. Hai mención unha sentencia do Tribunal de Justicia da Unión Europea de 15 de marzo de 94 que condenou o Reino de España porque cobrábamos os estranxeiros por entrar nos museos e non os nacionais. Bueno, pois non se poden producir este tipo de discriminacións. A día de hoxe, todavía hai pouco tempo, nun pazo de preto de aquí de Santiago, pois vin como había unha oferta que non se cobraba os do municipio, pero sí que se cobraba os de fora. Non se poden establecer ese tipo de discriminacións, porque non. Eso non é viable, está en contra dos tratados, incluso constitutivos da Unión Europea. E logo falase da aparición de que os cambios tecnolóxicos falan da aparición de novos públicos potenciais. Sobre isto gustaríame insistir moito, vedes aí un grafiti, vale? Porque existe a idea de que a cultura ten que ser rentable. Non é certo. A cultura, para ser cultura, non ten por que ser rentable. A cultura ten un valor en sí mesmo. Hai novas manifestacións culturais que poden gustarnos ou non, que non son elitistas, pero que teñen que ser obxecto de protección. Desde os youtubers, pasando por os grafiteiros, etc.
O problema que temos é que non están protegidas, porque se desenvolven en muitísimas ocasións utilizando as redes sociais, e non solamente iso, sino que non temos tampouco unha normativa de propiedade intelectual ni de propiedade industrial que este axeitada, que sexa axeitada a estas novas manifestacións culturais, pero que teñen que ser tamén obxecto de protección. Logo está o tema da masificación turística. Europa non o di moi claro, o patrimonio cultural ten un valor en sí mesmo. Ten un valor como símbolo de identidade cultural da nosa propia identidade, pero ten un valor económico, é xerador de riqueza. O turismo utiliza o patrimonio cultural para xerar esa riqueza, pero ese patrimonio cultural temos que conservalo ou a riqueza pérdese. Para esa conservación, Europa fala da necesidade dunha reinversión, que parte de que se ten como consecuencia da utilización turística dese patrimonio cultural se reinvirta na protección dese patrimonio cultural. E hai que reinvertirlo na conservación dese patrimonio cultural. O acceso ao patrimonio cultural é fundamental. Non se pode nunca excluir o acceso ao patrimonio cultural, pero que se hai que protexero ben, habrá que buscar outras fórmulas de acceso, xa sexa as digitais, xa sexa con outro tipo de accesos, algúns especiais, como que se produxo en Altamira, copiando o sistema que se inventara en Francia, na Cova de la Co, son mecanismos que hai que asegurar para protexer o patrimonio cultural. E logo fomentar a investigación do patrimonio cultural, do mesmo xeito que acabamos de pasar unha crise sanitaria que nos obriga a regular os aforos, a afluencia masiva de público tamén é dañina para o patrimonio cultural. Hai que fomentar a investigación de como son os fluxos de aire, de como hai que utilizar esos monumentos, algo que se está facendo xa na nosa contorna europea e non tanto en España. Ben, moi importante tamén o tema do quecemento global, do cambio climático e da contaminación lumínica. Nos países da nosa contorna europea estáse regulando constantemente o tema do cambio climático e a protección do patrimonio cultural. Galicia, non somente Galicia, toda España, ten gran cantidade de patrimonio cultural nas súas costas. E non me consta que estemos adoptando ningunha medida normativa, xa non sei técnica, pero non normativa para a protección deste patrimonio cultural. Noutros países podemos lembrar supostos moi coñecidos como a barrera do Támesis, que sí cumpliu os seus efectos e que ten que ser revisada antes do ano 2030, que pide que se anegue toda a zona de Westminster, e que demostrou que era efectivamente efectiva. Ou toda a inversión que se ten feito, contame que non se está producindo os efectos esperados, por exemplo, en Italia, concretamente en Venecia, ou toda esa tecnoloxía que se emprega nos países nórdicos para a protección do patrimonio cultural. E logo o tema da contaminación lumínica. De nada serve que a administración, por exemplo, autonómica ou a administración estatal se gaste miles de euros na iluminación dun monumento se logo ven o Concello de turno e pon unhas luces que afectan a contemplación dese monumento. Xa non vou a falar das luces de Nadal, porque non ven ao caso, pero sí daqueles que teñan un carácter efectivamente permanente. Por lo tanto, debemos entrar tamén neste punto as administracións públicas, non soamente a ver o planeamento, senón que deberíamos entrar tamén na cuestión da iluminación e da súa regulación. Mañá falaremos deso, supoño, Salvador Bará, pero ademais constame que a Lei Reguladora da Calidade do Aire e os proxectos que existen de modificación das mesmas son retrógrados, non supoñen ningún avance. Logo o tema dos plans de desenvolvemento a longo plazo, nos que prime a valorización e conservación do patrimonio cultural. A ver, e isto vou enlazalo co punto seguinte. Hai que rehabilitar os conxuntos históricos. Eso non nos cabe dúbida. Falábamos antes da Lei de Rehabilitación e Rexeneración Urbana de Galicia e como tiñamos que interpretala. Temos que deixar e cambiar ese chip de ver o patrimonio cultural como un obstáculo. E que, mire, quero construir, pero claro, hai un elemento de patrimonio cultural, isto vaime afectar. Bueno, pois mire, temos que buscar unha solución común, pero o patrimonio cultural, como fonte de riqueza, ten que ser protegido e ten que terse en conta no desenvolvemento urbanístico. Tal vez temos que empezar a adoptar solucións que se están adoptando noutros lugares, como sería a compensación da privación, do que sería a capacidade urbanística. Porque non? A mellor hai que compensar, atribuindo outro lugar para edificar ou, por exemplo, permitindo parkings, digamos, elevados ou outro tipo de cuestións. Pero o caso é que hai que buscar un desenvolvemento sostible onde o patrimonio cultural non se vexa como un obstáculo. E xa para rematar, remato con isto, xa vimos de falar dese anteproxecto da Lei de Patrimonio de modificación da Lei de Patrimonio Histórico do Estado e da Lei de 2015, 26 de maio, sobre o patrimonio inmaterial, que foi obxecto de retirada, pero que foi obxecto dunhas críticas moi importantes. Primeiro, por seu carácter intervencionista, afecta as competencias das comunidades autónomas, desde o meu punto de vista inconstitucional, pero ademais porque é arcaico na súa regulación. Non contén ningunha das novidades que vimos de ver, non permite, por lo tanto, o establecemento, isto que a mí me importa, duns estándares mínimos normativos que permitan que as comunidades autónomas poidamos regular con unha certa seguridade xurídica. Iso fai que as normas das comunidades autónomas autonómicas que poden ser máis modernas e que si se axustan a estas perspectivas europeas,
pois na práctica non se poidan desenvolver, porque non sabemos cales son os estándares mínimos. O Estado non se está a fixar. Así que, bueno, pois como resume, eu penso que temos unha normativa aceptable, unha normativa que sí recolle moitos dos principios sinados por Europa, pero unha normativa que, como aconteceu coa lei anterior, pois vai a ser de difícil desenvolvemento regulamentario e vai a ser difícil que podamos aclarar as dúbidas xurídicas, seguimos nese movimento de inseguridade xurídica, porque nos falta unha base e un pilar fundamental que son a fixación desos estándares mínimos que, en virtude de todos esos títulos competenciais, tampouco claramente definidos, pode ter o Estado. De acordo? Ben, espero que ao longo do día de hoxe pois podamos seguir interpretando pois certos apartadiños da lei, especialmente na intervención de Dolores, que efectivamente siguen a suscitar dúbidas, non? Eu penso que desde aquí, pois a miña intención hoxe é deixar ese xerme de cambio ou de intención de cambio na perspectiva que hai que ter do patrimonio cultural. Moitas grazas. Bueno, abrimos un turno de preguntas, verdade? Sí, non? Moi breve, porque creo que non temos... un turno, podemos ter 10 minutos de turno de preguntas. Muchas gracias, letrada, por su exposición tan clarificadora, pero al mismo tiempo quería hacerle observar la dificultad de concreción de las normas en hechos en situaciones concretas. En este sentido, querría preguntarle, en relación a la recuperación del Pazo de Meirás, alguna duda que tengo que hace referencia a cómo es posible que, habiendo sido declarado un bien BIC, pueda haber reclamaciones sobre su contenido. Porque yo siempre pensé que el BIC, cuando se declara un BIC, continente y contenido funcionan en el mismo ámbito de protección. Y nos encontramos con que unos particulares que han incorporado parte del patrimonio nacional a sus bienes privativos se permiten reclamarlos como propios. Y la Administración, por otro lado, no hace ninguna gestión sobre qué otros bienes del patrimonio pueden haber sido incorporados a sus domicilios, a sus otros domicilios particulares. No, es una situación que no acabo de entender. ¿Podría explicarme algo al respecto, si hay algo que explicar? Eu dixen ao principio da miña intervención que non quería falar de Meirás porque é un tema de xudice, pero vou aclarar dúas cousas que creo que é moi importante, porque creo que ás veces non se aclara ben desde a propia Administración Pública. A declaración como ben de interese cultural de un ben ou de catalogado non afecta a súa titularidade. É dicir, eu podo ter un pazo, é meu, e que se declare BIC non afecta a súa titularidade, sigue sendo meu. De acordo? A acción xudicial efectuada polo Estado, na que nós, efectivamente, nos adherimos, reclamou o Pazo de Meirás. Vale? Pero non reclamou o seu contido. Ese é o tema que temos. E dentro dese contido habrá bens que están protegidos e outros que non son obxecto de protección. Por lo tanto, o que sí me gusta recalcar é, con isto pois non podo ir moito máis alá, porque un tema xudídice non afecta a declaración dun ben como de interese cultural a súa titularidade. Por lo tanto, eu podo ter un pazo que se BIC, pero que hai no seu interior habrá algunhas cousas que sí son obxecto de protección, que de feito están no BID ano 2008, e hai outras que non o son. E se ademais eu ocupei un pazo que non era meu, poido ter levado cousas que son miñas a ese pazo. E se non se me reclama esa titularidade, pois siguen sendo miñas. E podo retiralas se son miñas, pero é máis, incluso contando cunha declaración, hai cousas que se van poder retirar e outras que non. Porque é moi difícil, e iso a xente non o sabe, é moi difícil impedir que un titular dun ben, aínda que este declarado, o leve. A lei pone moi difícil. Vou a poñer un exemplo. Eu teño un pazo. E teño un Velázquez dentro do pazo. Vendo o pazo. Quero só decir que non me podo levar o Velázquez? Por suposto que me podo levar o Velázquez. Eu vendín o pazo, non vendigo o Velázquez. Vale? Entonces, é moi importante que diferenciemos as dúas cousas. Unha cousa é a titularidade e outra cousa é a protección do ben. Neste momento, a titularidade do Pazo de Meirás é do Estado. E dentro dese pazo, habrá bens que sexan do patrimonio nacional, corresponde reclamalo, neste caso o Estado. Cuidado, que unha cousa é patrimonio nacional, outra cousa é patrimonio cultural.
Non teñen nada que ver, son conceptos distintos. Corresponde reclamarlo ao Estado. E logo habrá outras cousas que poden ser obxecto de protección porque teñan valor cultural, pero que non afectan a súa titularidade. Se non as reclama o Estado, seguen sendo titularidade dos Franco. Ten que reclamar ao seu Estado. Nos apoiaríamos efectivamente esa demanda, pero correspondía declaralo. E a declaración deses bens, de outros bens que non teñan sido declarados ou que non teñan protegidos e que teñan que ser protegidos, pois vai a exixir que se demostre o seu valor cultural. Pero non necesariamente, en algúns casos sí, vai a implicar que non as poidan levar ao sacar. Vale? Hai algunhas cousas que non poderán levar ao sacar porque están unidas, digamos, de algún xeito, á historia do Pazo, ao seu entendemento e ao seu contexto. E haberá outras que non. De acordo? Entonces, bueno, é un tema suyúdice que veremos como acaba e como remata, pero, bueno, pois en principio, gústame que quede claros os seus conceptos. Non afecta a declaración como ben de interese cultural ou como catalogado a súa titularidade, é perfectamente posible que existan nun BIC bens, nun BIC incluso propio, bens que sexan de outros suxeitos e que teñan ou non protección. Sí. Hola, Carlos Coto, de Apatrigal. Eu teño curiosidade por saber a situación xurídica do Pazo de Reibó, que é casi máis complicado que o de Meirás. Hai 2 anos, a asociación que presido sacou a luz que o Pazo de Reibó está en Negreira, desaparecera, e estaba sendo reconstruído en Abegondo, a 75 kilómetros. Ademais deso, sigue sendo catalogado no Plan Xeral de Negreira e tamén está catalogado no Plan de Abegondo. Bueno, eu non podo comentar nada sobre ese tema porque non chegou a asesoría xurídica, entonces nunca se me consultou sobre ese tema e descoñezo cal é a situación. Como comprenderedes, non vou a saber cal é a situación xurídica de cada un dos bens do patrimonio cultural. Non teño coñecemento do mesmo, entonces, antes de pronunciarme sobre él, pois se queres infórmome e o falamos incluso mañá, pero de momento non teño ningún coñecemento de como está o tema de Riobó. Gabriel. Hola, bos días. Quería coñecer a tua opinión sobre o artigo 109 da lei que fala da definición de patrimonio documental privado e que para min sempre desde que se promulgou a lei e xa nos borradores previos me chamou moito a atención porque me parece singular que habendo un modelo de protección que xa estaba na lei do patrimonio anterior e na lei do patrimonio histórico español que decía que os bens do patrimonio documental privado das persoas físicas constituirán patrimonio documental a partir dos 100 anos e no caso das asociacións e entidades de tipo político, sindical, religioso, etc., serán os 40 anos e ven a lei 5 de 2016 e marca uns límites moi precisos que son 1901 e 1965, conxelando o que é a definición de patrimonio documental en uns anos precisos e obrigando no futuro, supoño, que a actualizar dunha forma periódica estes límites. É unha cousa que non entendo e só o entendo desde o punto de vista da restricción e do medo do legislador a considerar o patrimonio documental de mans privadas. Bueno, pois agradezo a tua pregunta, pero eu case que xa trasladaría a ti. Refírome, cando estaba tramitándose a norma, unha das preguntas que eu fixen é a determinación do ámbito temporal que se fai, por exemplo, non solamente respecto do patrimonio documental, senón tamén respecto dos hórreos, dos cruceiros, porque se fixa en 1901 e non se fixa outro ano. É certo que os xuristas temos un pouco de culpa en algunhas cousas. Por exemplo, nos establecíamos a necesidade dun marco de seguridade, porque, por exemplo, eu vou poñer un exemplo máis claro que máis coñecido pola xente como mellor do patrimonio documental. O tema dos hórreos, verdade? Claro, se decía antes, baixo a vixencia dos reales decretos, que eran reales decretos do réxime anterior, preconstitucionais, que os pazos que tivesen, os hórreos que tivesen máis de 100 anos. Claro, o problema estaba en que o tempo iba pasando e tiñamos hórreos de ladrillo que tiñan que ser BICs. Entón, queríamos unha certa seguridade xurídica
e que se datase un ano. O por que se elixe en 1901? Pois non o sei, é unha cuestión técnica. O mellor se elixe porque foi o mismo que se determinou, por exemplo, pois noutras partes da norma, pois eso, para hórreos, para petos de ánimas, para escudos. Que é un problema? Pois efectivamente un problema técnico importante e xurídico tamén, o que nos enfrentaremos no futuro, non? Creo que está dado con unha intención de seguridade xurídica. O porqué desa data? Non o sei. Como tamén creo que é moi difícil e que parte unha certa inocencia por parte do legislador, non somente neso, sino tamén, por exemplo, no patrimonio arqueolóxico, que se pense que van sair á luz documentos que sexan de carácter privado, non? O que a xente vai a manifestar que documentos poden ser documentos de carácter privado que poden ter un valor de patrimonio cultural. Eso tamén é outra cuestión que habría que analizar, igual que se pensa, ou se dá un prazo a xente para que manifeste aqueles elementos do patrimonio arqueolóxico que poden ter lugar, non? Ou que poden ter na súa casa. Comprendo o que me dís, comprendo desde o punto de alguén que se dedica habitualmente a traballar e a protexer o patrimonio documental, pero desde o punto de vista xurídico o único que se pode decir é que se pedía desde diversos sectores xurídicos, desde os propios tribunais, nos teñen indicado en algunha ocasión que tiñamos que fixar unha data, que tiñamos que fixar un marco temporal. Penso que a regulación que se fai respecto ao patrimonio documental parte da mesma que se fai respecto a outros elementos do patrimonio cultural, porque estábamos tendo, pois, efectivamente, problemas en relación cos hórreos, en relación co tal, porque había hórreos de ladrillo que estaban sendo declarados BIC por lei, e non tiña ningún sentido porque non tiña ningún valor desde o punto de vista cultural. Explícome. Que pode ser un defecto da norma? Pois seguramente que sí. Sí, é que concretamente, o sea, entendo esa posible dúbida en relación cos hórreos ou aqueles o do patrimonio arqueolóxico que sexa difícil ás veces precisar a data, pero é que precisamente no patrimonio documental a data é un elemento consustancial e en ese caso non hai inseguridade xurídica, porque a data xa ven no propio documento normalmente, non? Entonces, bueno, e Pero ademais... ti cal crees que sería unha regulación entonces aceitada? Como, perdón? Cal crees ti que sería unha Pois regulación aceitada? conservar a que tiña a lei anterior, que eran 100 anos, que se actualizan automáticamente co paso do tempo e non conxelar a definición en unhas datas concretas como 1901 e 1965. Pero igual que iban pasando os 100 anos e íbamos a ter que modificar a norma, podemos modificar a norma tamén para cambiar a data de 1901, cando sexa no Sí, seu hombre, momento. sería desexable, porque ademais é que na legislación comparada ás comunidades autónomas de momento non atopei ningún outro precedente en tal sentido. Que probablemente non o topes, porque probablemente sexa, como che digo, unha regulación que se mete no patrimonio documental tomando como modelo a que se estableceu respecto de outros elementos do patrimonio cultural. Sin ninguna outra razón, non teño ninguna explicación, porque cando preguntei por que se poñía esa data, tampouco se me deu ninguna explicación. É unha cuestión rigurosamente técnica de aqueles que fixeron a norma na nosa consellería. Entonces é unha cuestión técnica. Sí. Casi es que temos dúas máis, outra pregunta no chat, pero son casi cuarto. Sí, Entón, unha pregunta máis e, se vos parece, reservámola para a tarde, vale? Aquí este chico. A ver, este problema de prazos se dá noutras cuestións, pero, por exemplo, do que falábamos antes do patrimonio subacuático. Que pasa se na norma española fala de 100 anos, a norma andaluza ou de outros, e nós falamos solamente de 1901. Quere dicir que o pecio de 1910 é competencia do Estado e non da Xunta? Non, creo que a determinación da data non influye no ámbito competencial. O mellor a túa pregunta contesta mellor Carmen. Sí. Eu penso que eso é un mínimo. Para min é un mínimo no que vamos a ter que respetar a normativa estatal. Non sei o que pensa Carmen respecto dese ámbito competencial, pero se existe esa discrepancia, penso que eso é a determinación dun mínimo. E penso que debe ser competencia estatal e non da comunidade autónoma. Probablemente nese punto vamos a ter que facer unha interpretación a favor da normativa estatal. Penso.